Lugues, Alejandro Real e o salmantino Javier Arcenillas foron os gañadores do premio Luís Casado de Fotografía da Deputación da Coruña. Os dous fotógrafos repartirán o premio de 6.500 euros e compartirán unha mostra que itinerará polos concellos da provincia. Fillos de Breogán, Lugués, Alejandro Real Novo e Gan Border de Javier Arcenillas son os traballos gañadores do premio Casado de Fotografía da Deputación da Coruña. Un xurado internacional decidiu premiar conxuntamente as dúas obras pola súa alta calidade. Mañá entregaránse na Deputación da Coruña o Premio Fotógrafo Arquivo Fotográfico Vidal de Laxe. Un xurado internacional composto por Jorge Represa, Ana Palacios e Luis Vasconcelos, que decidiu por unanimidade conceder o premio exaequo a Alejandro Reale e Javier Arcenillas, por dous traballos que, segundo destacan, mostran unha gran calidade fotográfica e abordan a fotografía documental dende diferentes visións. Os dous fotógrafos repartirán seu premio de 6.500 euros e compartirán unha mostra que itinerará por distintos concellos da provincia. O Fiorado destacou que Fillos de Breogán de Alejandro Real Novo é unha serie moi consistente cunha forma pouco usual e moi original de achegarse ao motivo fotografado. En canto a de Javier Arcenillas, apuntou o xurado que se trata dunha aposta de fotoxornalismo impecable, con moita forza e que supón un relato redondo sobre un conflito case esquecido.